haberá de ascender o camiñante ata o alto de San Caetano para seguir a ruta polo val que chaman de Valiñadares. Outra vez, escoitará o saúdo hospitalario das xentes que habitan pequenos lugares como estes, Casabella, Pacios, Lousada. Desde calquera deles, a vista alcanza a infinita beleza e os signos que fan a vida máis feliz. O Camiño Norte merece moitas paradas, algunhas delas por simple curiosidade. Cando un chega a Abadín, xa está na Terra Chá, a Terra Plana. É, en realidade, unha comarca de suaves ondulacións perfecta para os cultivos agrícolas e para a cría de gando. En Abadín, o peregrino volverá a topar o perfecto románico medieval na igrexa de Santa María, pero espertará a súa especial atención o cemiterio próximo a este templo. As tumbas están coroadas por cruces de inspiración gótica, cruces que son a máis clara mostra do respecto á morte e tamén boa proba de que estamos en zona de canteiros. Os de Román teñen sona. Aparece pronto outro lugar de lenda, Castro Maior, vila e monte mítico cunha rocha oscilante que a lenda atribúe ao mundo celta. Din que era utilizada para coñecer a fidelidade das mulleres. Mais ben parece un megalito que abunda nos montes próximos. En realidade, outra mostra do culto galego o máis alá que os megalitos son os cemiterios de antano, en forma de mámoas, de menides ou de dolmens, abondosos, graníticos, belos, misteriosos e lendarios. A pedra acompáñanos tamén por Martiñán, que ten Ponte Vella reformada hai pouco. Ponte Vella significa ponte cando menos medieval, e esta de Batán, a orixinal, xa existía no século XVII. Son os restos doutro real camiño entre Mondoñedo e Vilalba. Vilalba é unha vila magnífica, capital da Terra Chá. O camiñante terá que probar aquí o queixo de San Simón, a grande especialidade gastronómica, así como o delicioso capón, dúas exquisiteces que nos axudarán a repoñer forzas. A pravia é todo un símbolo que dá benvida ao viaxeiro na praza de Suso Gallego. É un bello pradario centenario que medrou no contorno da fonte da Estrada que hoxe, como desde hai séculos, dá de beber ao peregrino. Outro dos símbolos de Vilalba é un dos máis emblemáticos paradores de turismo de Galicia, asentado no vello Torreón dos Andrade. Este edificio medieval xa existía no século XI, pasou dos Andrade a mans dos condes de Lemos e destes á Casa de Alba. O camiñante ben merecía unha homenaxe e viaxar ao pasado descansando neste parador tan especial, pero esta vez conformarase con contemplar a caída da tarde desde o alto de este torreón, todo un espectáculo. Ademais, o albergue de peregrinos da Sociedade de Xestión do Plan Xacobeo é gratuito. Hemos venido dos amigos y bueno, por aquí viene otro, aparece, que también le podemos saludar y nos vamos encontrando unos con otros y nos vamos viendo los albergues y al final no somos dos, al final somos 22 o más. Entonces, pues bueno, aquí unos viene peor, otros mejores con los pies. En Galicia a chuvia é arte, e este é o país dos 1000 ríos, dos 2 mares e dun millón de fontes.
A auga ten para esta terra un significado especial que a asocia ao turismo, o tempo de lecer e a saúde. É a auga ancestral cultura galaica, na inconfundible paisaxe do gran parque natural, xunto ao refrescante espazo de río, e na fonte de vida que é cada un dos 100 balnearios que nos saen o paso nas rutas xacobeas. Cando o deixar Vilalba comeza o peregrino nova etapa, o Trimaz xa se atravesa na senda e haberá de superar o río pola medieval Ponte Rodríguez, como sempre desde hai centos de anos. Está o camiñante na ruta de Guitiriz. Busca esta vez a vila balnearia, a das fontes que manan saúde. Nesta traza sorprenderase aínda máis, porque é como se os ríos matizasen os sendeiros enchéndoos dunha beleza sublime. Na suavidade ondulante do que parece un castro descobre o peregrino a primeira capela do traxecto. Está próxima a Ponte Rodríguez e dedicada a San Nicolás. Aparéceselle oculta entre as árbores, como resgardada da calor que se aveciña cara ao verán. Outro río asómase á paisaxe e invita ao camiñante á pausa. É o río Ferreira, e as súas beiras outra capela lémbranos que esta é tamén ruta espiritual. Este pequeno templo do século XVIII honra San Bieito, e faino especialmente cada 27 de setembro, cando xentes de toda a comarca acoden aquí en Romaría. Entre Vilalba e Guitiriz hai 30 kilómetros deste camiño norte a Compostela, pero por se resultase etapa demasiado longa é posible descansar no albergue de Bamonde. O peregrino terá oportunidade aquí de coñecer un dos máis interesantes templos desta ruta dedicados ao apóstolo Santiago. Esta igrexa románica, de transición entre os séculos IX e XIII, tamén se coñece como do Calvario, polos 3 cruceiros que presiden o adro, lugar que comparten cun raro símbolo, un castiñeiro que posúe un misterioso oco. Reemprende a marcha o peregrino contemplando como o camiño busca e atopa outro refuxio de auga. E saborea grolo a grolo a beleza dun contorno no que medraron árbores de fraga. É un conxunto idílico este que atopamos na ruta cara a Friol, con outra ponte medieval, a de Santo Alberte, atravesando o río Parga, cuxas augas discorren polo medio dunha paraxe que se vestiu dunha vexetación de múltiples cores, na que predomina o verdoso tapiz característico de Galicia. Completa a postal outra fermosa capela, gótica do século XIV, consagrada tamén a Santo Alberte, que preside un contorno fulgurante de árbores autóctonas. Hai algúns peregrinos que prefiren tomar un desvío nesta ruta xacobea do norte. Chegan ata Pobra de Parga para coñecer a parroquial de Santo Estevo, de orixe románica, e coñecer tamén o seu interesante núcleo medieval. Pero cando xa chega á vila de Guitiriz, o camiñante hase rendir ante a súa principal tentación, gozar do seu excelente balneario. Guitiriz é un espazo de resurrección para o peregrino e tamén unha vila próspera que nos últimos anos viviu unha gran transformación urbana. Nada máis hai que ver esta fermosa praza e o seu novo reloxo de sol sobre as súas baldosas. É un aceno ao pasado histórico, pero un símbolo da iniciativa que promoveu o cambio. Guitiriz, o pé do camiño norte, xa é un paraíso turístico, mesmo pros amantes do golf. O seu novo campo de 18 buratos está sempre aberto para calquera afeccionado. Festa celebre devota
Bueno, pues lo que sé, estar más tiempo con ella y hablas, mira esto, mira aquello, ves conejos, ves perdices, ves... Es totalmente diferente, no sé más qué decirte. Te enamoras un poco más, ¿eh? O peregrino a Compostela sentiu, na etapa anterior, o canto rumoroso dos pequenos ríos que atravesan os lugares de Fraga e de Soutos. Gozando desa paisaxe, compartiu o camiño coas xentes que aquí habitan. Este novo é traxecto de 1000 contrastes, pero nel vai coñecer o camiñante os lugares nos que se asenta a pedra que é historia. Ademais de pontes, fortalezas e pazos, o gran mosteiro, aínda habitado por monxes, que lle darán pousada. Entre Guitiriz e Sobrado dos Monxes conformará o peregrino a fantasía dun traxecto máxico que comeza cun referente monumental en San Pallo de Seixón, en Friol, no lugar que chaman Corazón de Galicia. Hai que entrar na súa igrexa, construída no ano 1140, con trazos pouco comúns do románico galego. E logo, seguir a traza por outra paisaxe do río Narla que cruzará o camiñante pola ponte Leixoso cara a unha das fortalezas Pazo mellor conservadas da zona, a do Saavedra, aínda habitada. Pero o peregrino interesado nos edificios medievais achegarase ata a torre fortaleza de San Pallo de Narla, considerada das máis antigas da provincia de Lugo, xa que foi construída no século XIII. De tipo defensivo, o recinto é un típico conxunto pazo-torre-fortaleza que na actualidade é propiedade da Deputación Provincial de Lugo. Acolle este castelo de San Pallo de Narla un interesante museo etnográfico que recrea á perfección os ambientes medievais e renacentistas. O camiñante escoitará entre estas paredes lendas como a da Dama das Torres ou a da Cova da Serpe, que deu motivo a un símbolo heráldico no escudo de Friol. Aínda hai outra fortaleza encravada na capital municipal. Trátase dunha torre pertencente á familia Prado, como a anterior, en período de restauración. Testemuñas da historia, estas torres son só o preámbulo do que lle agarda ao peregrino. Aínda ha de gozar das paisaxes propias deste val, no que se asentan fermosas localidades como a Mantelle, Cabana, Ledro ou Pedra Maior, pequenas aldeas de encantos especiais, os propios da Galicia central e verdescente, a dos prados para o gando e os campos cultivados. Sen embargo, a grandiosidade do admirado ata agora non vai resultar comparable co que lle agarda ao camiñante ao final desta etapa. O mosteiro de Sobrado dos Monxes aparecerá no medio da paisaxe como a testemuña de todo un milenio. É o punto de orixe e o referente histórico do territorio que abarcamos. Foi fundado no ano 952 por orde dos condes de Présaras como mosteiro familiar, pero a partir de 1142 a orde do Cister convertiuno nun dos cenobios máis influentes de todas as rutas xacobeas. Na actualidade, este mosteiro de Sobrado está habitado por monxes benedictinos e eles son tamén os responsables de darlle albergue ao peregrino a Compostela. Se desde fora impacta a súa grandiosidade e a fachada, obra de Pedro Monteagudo, tamén impresionará ao camiñante o seu interior. É un bo exemplo do barroco galego. Dentro da sinxeleza e simplicidade das liñas e da decoración, hai moito que aprender entre estas paredes. Este é o claustro chamado de Peregrinos, construído en 1623.
É de planta cadrada e 2 pisos de altura, con alzado dórico no inferior e xónico no superior. O claustro dos medallóns está totalmente abovedado. En total son 36 os medallóns que decoran cada ventanal. Claro que neste mosteiro de Sobrado ata as partes máis funcionais resultan interesantes, como por exemplo a cociña, cuberta por arcos de medio punto e cunha bóveda oxival. Tamén conserva as columnas das que colgaban as cadeas de sustento da campá. Antes de ser restaurada, a sala capitular só conservaba en pé unha columna con varios fustes da portada. Hoxe, reconstruída de novo, destaca pola súa esbelteza e a pureza do conxunto. Na igrexa do mosteiro debe o peregrino ralentizar a visita. Pagará a pena recrearse nas súas perfectas proporcións e na pedra labrada ao detalle. É de planta de cruz latina, con 3 naves, bóveda de medio canón e unha impoñente cúpula sobre o altar maior. Non é menos relevante a cúpula da San Cristía, con portada de liñas puras renacentistas e que conserva nos seus 4 ángulos imaxes dos doutores da Igrexa Latina. Aínda hai máis. Neste conxunto monástico de Sobrado, o camiñante visitará tamén 2 capelas, a do Rosario, que se atribúe a Domingo de Andrade, e a capela de San Xoán Bautista, que é a parte máis antiga que se conserva do mosteiro. É a reliquia máis representativa do románico pola sobriedade dos seus elementos decorativos máis puros. O camiñante, agora sí, canso e impresionado pola grandiosidade deste emblema da ruta xacobea do norte, retirarase a descansar no albergue do propio mosteiro. Poco niña, poquito a poco, ¿por qué no vas a misa? Porque estoy cojo. Ay la la la, ay la la la, ay la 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 la, ay la la la, ay la la la, ay la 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 la. Logo de Sobrado dos Monxes, o camiñante curioso pagarálle a pena desviarse da ruta xacobea do norte e seguir o camiño de Santo Antoniño de Toques. En Santo Antoniño atraerálle especialmente unha paisaxe de auga esvarando entre as pedras esmaltadas pola erosión. Paisaxe de auga danzarina neste espazo que ten esquecido a súa vocación monacal e os cantos gregorianos para converterse en bosque encastrado na ladeira do monte. De centenarios carballos recubertos de permanente carriza de inverno. A bella igrexa non sabe a súa idade, nin lembra cando formou parte do cenobio dos Bieitos. Pero está escrito que foi o rei de Galicia, Afonso VII, o que concedeu todos os poderes ao seu abade, aló polo século XII. Foi, pois, cenobio poderoso, con dereito a nomear xuíz e a cobrar impostos. Pero ademais de pagar os tributos habituais, os veciños desta xurisdición tiñan a obriga de plantar cada ano 2 carballos na carballeira da capela. E a esta iniciativa debemos hoxe un dos máis fermosos bosques autóctonos da Galicia natural, a que máis namora. Todos son distintos, todos los caminos son distintos. Aunque hagas el mismo recorrido, es distinto, por la
gente, la amistad. Disponse o camiñante a deixar Sobrado, onde amenceu en calma e con maitíns. Como bo catador de paisaxes aínda espera deste traxecto final, espléndidos miradoiros e longas perspectivas. A da Lagoa de Sobrado é o inicio. Foi creada polos monxes cistercienses no ano 1500 para abastecerse de auga e de troitas. É unha parte imprescindible do marco natural deste lugar húmido, con xuncos e nenúfares entre a auga, que proporcionan ao contorno unha sensación de profundo sosego e dozura. Con protagonistas como esta, algúns viaxeiros hanse desviar ata Toques para coñecer o contorno do antigo mosteiro de Santo Antoniño. Pero o camiño pide aquí calma, que aínda agardan 19 kilómetros ata Arzúa, destino final desta ruta do norte, xa que o peregrino a Compostela enlazará aquí co camiño francés. Pero este traxecto aínda nos vai deparar algunhas agradables sorpresas. Porta é a parroquia que detenta a capitalidade municipal de Sobrado, e tras dela entra o camiñante na de Carelle. Aquí hai que visitar a igrexa de San Lourenzo, que celebra a súa festa o 24 de agosto, con aires de romaría popular. Por algo é o patrón. E segue o camiño buscando espazos de auga. Esta vez é o Tambre o espello da natureza máis viva e fiel compañeiro do peregrino, que ha de combater ás veces a calor da ruta. Acompañando o Tambre chegamos a Boimorto, un municipio que tamén conserva algunhas reliquias como esta igrexa de Ánxeles. O camiñante debe entrar no templo se quere admirar o seu arco triunfal románico e os seus capiteis con motivos vexetais. Así poderá retroceder ata o século XII. E terá que desviarse se quere coñecer tamén outro templo deste século, a igrexa de San Cristóbo de Dormeá, na que destacan os elementos laterais, os contrafortes e o arco da porta. Este camiño norte atravesa Boimil e o centro de Boimorto, no que tal vez resulte ser a parte máis urbana do traxecto. Pero na vila indicaránlle un pequeno desvío ata Sendelle, que pagará a pena coñecer a xoia do románico máis interesante de toda esta zona. A igrexa de Sendelle do século XI viu realzado o seu valor histórico ao descubrirse hai pouco, no seu retablo, esta maravilla pictórica con esceas da Última Cea. Pouco falta xa para chegar a Arzúa unha vez que o peregrino se asoma a Viladavil, último lugar que atopa deste camiño norte. Arzúa é vila hospitalaria da ruta xacobea, na que home e natureza aprenderon a convivir. O camiñante buscará refuxio nun dos máis emblemáticos albergues da Galicia peregrina. O de Ribadiso, nas beiras do río Iso, antigo hospital de peregrinos e un dos máis fermosos de todas as rutas que conducen a Santiago. Aínda que hai quen prefire o Rebumbio da vila, onde hai outro albergue tamén acolledor e ben coidado. En Arzúa aínda conviven a espiral mística, as lendas, a aventura, a alquimia e a maxia do vello camiño. Ás beiras do río Iso escóitase únicamente o silencio da carballeira e o murmurio da auga, o que sen dúbida agradece ao camiñante que xa se ve en Compostela. Ai o ben, pola beira do camiño, ai o ben, peregrino, ai o ben, pola beira do camiño, ai o ben, peregrino, ai o ben. Hai un camiño no mundo de ilusións e desabafos, as penas, paz e alegrías, o vical apóstol santo. Camiño silandeiro que baixa por corredoiras, por ríos, montes e vales, veñen os soños cantando. La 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 la.
ahora estoy retomándolo, pero por mi cuenta, y empezándolo de nuevo, pero de otra forma, con otra diferente visión, ¿no? Conociendo otros aspectos y otras cosas que quería conocer. Din as crónicas que as peregrinacións a Compostela tiveron o seu inicio a principios do século X, pero foi a partir do ano 1179 cando acadaron o seu apoxeo. Precisamente cando a Igrexa creou o Ano Santo, que habería de celebrarse desde entón cada vez que o 25 de xullo cae en domingo, e a data na que foi decapitado o apóstolo Santiago. A frecuencia da celebración é, polo tanto, variable. Pode ser de 5, 6 ou 11 anos. O próximo Ano Santo compostelán será no 2010. Aumentaron as peregrinacións desde a bella Europa e con elas foronse labrando paso a paso todos os camiños que hoxe consideramos xacobeos. Camiños dos que nos fala xa o Códice Calistino ou Liber Sancti Jacobi, un libro que comezou a escribirse no ano 1130 por orde do Papa Calixto II e na súa maior parte baixo o mandato arcebispal de Diego Xelmírez. Trátase de 5 tomos que constitúen a primeira guía do peregrino a Compostela. Nas 7 rutas xacobeas recoñecidas oficialmente confluíron sempre a materia e o espírito. Hoxe en día supón, ademais dun feito espiritual, un encontro coa natureza e a arte. A pedra convértese en alma, a arquitectura é a forma material do espírito. Os monumentos e a arte que atopamos nos camiños a Compostela son os símbolos da fe feitos de materia vivificada. Camiños de pedra ou de pó esmagado por millóns de pasos ao longo de polo menos un milenio de afáns itinerantes. Paisaxes ateigados de maxia, de natureza viva, de historia e de lendas, de cultura e mesmo de festa xuvenil. Camiños que aínda hoxe espertan o interese de axiógrafos e de esotéricos, igual que hai 1000 anos cristiáns interesaron a masóns e a monxes templarios.